Os lobos mariños que chegan a Galicia proceden das colonias do norte, posiblemente da zona de Irlanda, da zona oeste de Irlanda e Inglaterra. Chegan todos os anos cachorros de lobo mariño cincento en dispersión e durante un tempo esos exemplares se alimentan nas nosas costas para logo volver ás zonas de orixen, non? O motivo de que cheguen a varar é que son exemplares moi pequeniños, de 3 a 6 meses de idade, que non saben alimentarse ben, por tanto que se non comen algo que lles dé enerxía, pois empezan a perder peso ou poden ter algún outro problema que fai que os exemplares tendan a ir á costa porque se sinten mal e non queren volver ao mar. A asistencia aos lobos mariños varados se enmarca dentro das labores da Rede de Varamentos de Galicia, que está posta en marcha, digamos, baixo a responsabilidade da Dirección Xeral de Patrimonio Natural da Xunta de Galicia, coa cal ten un convenio a CEMMA para poder atender a estes animais, bueno, tanto co financiamento coas autorizacións pertinentes, non? Estamos na UCI de CEMMA. Hoxe é o derradeiro día que tenemos con nos a Barizo, un lobo mariño cincento de aproximadamente uns 3 meses de idade. Ingresou o día 6 de xaneiro, chegou á UCI nunhas condicións de desnutrición e de debilitamento importante, con descarga nasal mucopurulenta. En principio, os primeiros 2 días se procedeu un pouco a rehidratación, a intentar manter a temperatura corporal óptima, e en 2 días o animal empezou a evolucionar favorablemente, inxerindo alimento pola súa conta. A partir de entón o proceso foi moi sinxelo porque foi simplemente intentar engordar, coller peso, volver a recuperar esa capa de graxa que necesitan estes animais para vivir no seu medio. Non houbo maiores complicacións durante todos estes días e agora o que toca é pasar xa a segunda fase de rehabilitación que a realizaremos nas instalacións do Instituto Galego de Formación e Acuicultura, do IGAFA, na Illa de Arousa. Ali xa pasará unha instalación con unha piscina moito máis grande onde poderá moverse e, polo tanto, exercitarse e recuperar un pouco a mobilidade e a musculatura xa para a última fase que será a da súa liberación. Tener a Barizo en el centro es una gran oportunidad para colaborar con el CEMMA, organización que hace una labor imprescindible para el cuidado de estos animales marinos. En cuanto al alumnado, es increíble la forma que tienen de implicarse. Para nosotros es una oportunidad también para que ellos conozcan el comportamiento y la manera y las características de estos seres vivos, y ellos se implican de tal forma que se empeñan en sacarlo adelante, en hacer que se recupere con la alimentación, observan el comportamiento y van registrando los datos de forma rigurosa. Para los alumnos supone un esfuerzo porque tienen que venir un poquito antes de que empiecen las clases, tienen que irse un poquito más tarde a comer y por la tarde, las tardes que no tienen clase, tienen que venir también y quedarse a alimentar a Barizo. No momento que o lobo mariño acada os 30 kg de peso e non ten ningún outro problema clínico, é dado de alta na instalación do IGAFA e se traslada a un porto onde haxe un barco disponible para poder trasladalo ao sur de Irlanda. Pode ser no porto de Vigo, pode ser no porto de Marín, según a disponibilidade do barco que haxa esa semana. Unha vez que o exemplar chega ao barco, se instala nas adegas do barco, nunha caixiña, vai en seco, vai sendo humedecido durante varias veces ao día e se lle dá de comer si quere, porque a veces non quere alimentarse. No momento de chegar á zona de Irlanda, ao sur de Irlanda, adecuada para a liberación, pois proceden a soltalo pola rampa e o animal pois queda libre.